Ben, boas tardes. Eu non son nada protocolaria e normalmente non saúdo as autoridades, pero idesme permitir que neste caso faga unha excepción, porque teño moitas ganas de decir que está na sala o expresidente da Xunta, Pérez Zubriño, vale, e que tamén está acompañándonos a concelleira Mercedes Rosón. Eu creo que hai cousas que sí vale a pena decir e agradecer, ademais, que nos acompañen neste momento. Ben, no nome do Ateneo de Santiago douvos a benvida aos Premios da Crítica Española en Lingua Galega. Estes premios que a nivel estatal e a proposta da Asociación Galega da Crítica outorga a Asociación Española de Críticas e Críticos Literarios e que este ano recoñece os libros Tras do ceo de Manuel Rivas, publicado por Xerais na modalidade de narrativa galega, e Poemas realistas de Daniel Salgado, publicado por Apiario na modalidade de poesía galega. Estes premios foron instituídos en 1956 e en 1976 abriuse a recoñecer os libros escritos en galego. Vale. Son uns premios sin dotación económica, pero con moitísimo prestixio. Pois ben, eu sei que todas as persoas que estades aquí, que estades presentes, coñecedes perfectamente o que son os premios da crítica, pero ainda así, e pensando en se hai alguén despistado e, sobre todo, se como está sendo grabado e se vai a poñer na páxina do Ateneo, pois para que todo o mundo o recoñeza de algún xeito, gustaríame facer a diferencia entre estes premios e os premios da crítica Galicia. Vale, porque ás veces confúndense, é dicir, os premios da crítica Galicia están convocados desde 1978 polo Círculo Ourensán-Vigués e a partir de 1992 pola Fundación Premios da Crítica de Galicia. E aí recoñecen as achegas relevantes para os diversos ámbitos da creación cultural e da investigación en Galicia. Hai ata 10 premios, pero hai un que xustamente a veces a xente confunde aquel premio con este, que é o da creación literaria. E por iso me gustaba facer esa diferenza xustamente para que non haxa ningún tipo de dúbidas. Vale. Ben, o Ateneo de Santiago xa sabedes que unha das súas características é colaborar con toda a sociedade civil e con todo tipo de organizacións que están traballando cos mesmos obxectivos que podemos estar facendo nós. Por lo tanto, para nós é un luxo e un gusto poder colaborar coa Asociación Galega da Crítica na presentación destes premios. De feito, vimos colaborando neste acto, na realización deste acto, nos últimos anos. Penso que dende que se creou a Asociación Galega da Crítica hai xustamente unha década. Esta está formada por os críticos e críticas que na actualidade exercen o seu traballo tanto no ámbito académico como xornalístico, con independencia de que o fagan en medios impresos ou electrónicos. Pois ben, ademais, esta Asociación Galega da Crítica, que empezou formada por críticos literarios, neste momento tamén conta con críticos das artes escénicas e das artes en xeral. E, de feito, a súa presidenta representa neste caso as artes. Pero, bueno, xa me estou confundindo, pero non importa. Decía que neste caso, xustamente para representar ao ámbito literario está Mario Regueira, que é o tesoureiro, e con el vos deixo, vale? Moitas gracias. Pois ben, obrigado, Pilar San Pedro, tamén por facer esas distincións que a nos custa ás veces tanto colocar no discurso, e está ben que veña outra persoa a explicalas. Tamén grazas ao Ateneo, a enorme hospitalidade que habitualmente ten con nós, que sempre nos acolleu moi ben e sempre se implica moito, ademais, neste tipo de eventos que organizamos. E tamén creo que temos que agradecer a todas as persoas asociadas da Asociación Galega da Crítica, que son realmente as que escollen os libros do ano, os libros que van ser destacados ao longo do ano, e que, bueno, pois é un traballo que se fai medio desinteresadamente ou completamente de maneira desinteresada, pouco como queira desvelo. Así que, bon, hai que agradecer ese traballo, ese esforzo por manter esa presenza da crítica galega. Como ben dixo Pilar, este premio
de alguma maneira sinalámolo nós, a Asociación Galega da Crítica, pero ten unha característica estatal, está acollido pola Asociación de Críticas e de Críticos Españoles, e creo que esa dimensión que non por nada, non por acaso comeza nese ano 76 das linguas diferentes do castelán, das linguas que non son a lingua que se presupón como, bueno, tantas veces, non, como única lingua do Estado, pois é algo tamén moi reseñable, algo tamén moi a reivindicar, e especialmente nestes tempos onde vemos como esa diversidade cultural, como esa diversidade nacional que ten o Estado español, pois, a pesar de que pasan os anos, continúa a ser cuestionada, incluso cuestionada abertamente. Parte do noso traballo é defender pois esa diversidade, é defender esa identidade propia que temos dentro do conxunto do Estado español, dentro do conxunto da Península Ibérica, e de alguma maneira, pois, algo que todas as persoas que estades aquí sabedes, non? Que a nosa identidade, a nosa cultura non é ningunha invención de última hora. Se fose unha invención, igualmente deberíamos celebralo, non? Pero o caso é que non é en absoluto. Ben, hoxe premiamos a dous autores que para min personalmente significan moito. Rivas non se acordará probablemente, pero a primeira vez que nos vimos eu levaballe a miña carpeta de estudante de instituto a que me asinase nunha feira do libro, creo que ainda a conservo, e Dani Salgado, unha das primeiras persoas que eu empecé a saudar cando viñen estudar a Compostela. O que Dani non sabe que eu saudaba porque pensaba que era Alejandro, un rapaz que viñera comigo ao instituto en Ferrol, e co paso dos meses, co paso dos anos empezamos a falar e realmente eu descubrín que non era Alejandro, que ademais escribía, e empezamos a falar de outras cousas. Por que conto isto? Ben, porque creo que estes son os vimbios cos que tecemos tamén a literatura, que nos ofrecen obras tan maravillosas como este Detrás do ceo ou este Poemas realistas. Unha literatura que está composta pois de admiracións, de lecturas respetuosas, de lecturas críticas e tamén moitas veces de enormes malentendidos, non, que acaban tendo un final feliz. Por iso é divertida, por iso seguimos atados culturalmente á literatura, iba a decir como sociedade, creo que incluso como especie, non, como especie humana. E de alguma maneira isto é hoxe o que estamos aquí para celebrar. Como ben dixo tamén Pilar San Pedro, é un premio ad honorem, así que isto sempre fago o mesmo comentario, unha expresión moi tramposa, porque parece unha cousa bonitísima, pero realmente quere dicir que non ten dotación económica, así que na miña rolda de agradecementos creo que tamén hai un agradecemento especial para Manuel Rivas e para Daniel Salgado por acompañarnos hoxe. Sen máis, voulle pasar a palabra a miña compañeira Inma Otero, que vai facer esa laudatio de Poemas realistas de Daniel Salgado. Obrigado. Boa tarde a todas e todos, os agradecementos ao Ateneo por acollernos sempre con tanto agarimo, a Pilar San Pedro, a Mario Regueira, que hoxe ven en representación da Asociación Galega da Crítica, e os dous premiados os que xa dende agora dou os parabéns. Iamos aló. O Premio da Crítica Española 2024 de Poesía, despois da proposta da Asociación Galega da Crítica, foi para un libro cun título que comeza coa palabra Poemas. Unha lóxica aparente que ben seguro ten moito de accidente, de continxencia, porque supoño que Daniel Salgado non programou esta sucesión de causas e efectos. Non sei sequera se había vontade de gañar algo, porque de intencións, de desexos e da súa viabilidade vai en parte esta obra. Mais houvese ou non vontade, o premio é unha realidade, un acontecemento que existe, unha posibilidade que triunfou, outra das traves do libro para estes Poemas realistas, editado máis por Apiario, con tanto mimo tamén. No que si coido que houve intencións, porque algunhas si se materializan, foi en establecer un elo co libro anterior, chamado Os paxaros e outros poemas, publicado por Xerais en 2021. O que antes era a coordinación máis convencional entre a realidade dos obxectos naturais, eses paxaros,
E a ficción, a palabra, é dicir, eses outros poemas do título, agora neste libro é sintagma coherente e non oxímoro lúdico como alguén puidese pensar. Estes son poemas realistas, unha certeza nun mundo de incertezas. Con esta conexión a dos últimos 2 libros, constátase, aquí sí, un interese do autor por gravar unha sucesión, outra das palabras claves da obra. Sucesión coa produción anterior, que non só ten a ver cos rótulos que presentaban ambos os 2 libros, senón tamén cos muros que sosteñen os artigos xornalísticos ou de investigación, as letras das cancións ou outros poemarios. De feito, Sucede é o nome do seu primeiro libro de poemas, publicado en 2004 por Espiral Maior. Pero agora enténdese esa sucesión non só como un feito, senón como unha serie. Sucesión como evolución non estritamente lineal, xa que este andar ás voltas coas mesmas contendas por parte de Daniel Salgado asemellase máis ás columnas helicoidais que rexistran as batallas que a secuencialidade doutras representacións narrativas, mesmo do cine, xénero tan querido para o poeta. Se cadre porque estas batallas non rematan necesariamente en vitorias, xa que, como di nun dos seus versos, neste caso dun libro anterior, e cito, vence, digamos, a humildade da materia. Aquí, pois, non hai moita épica, son poemas realistas, pero son líricos. Ou parece que a voz poética non pretende adoptar o ton da epopeia, malia que o que se enfronta é un cambio de marco conceptual, unha modificación de perspectiva ante o colapso, ante unha, e cito, época que se esfarela contra o asfalto. E esta xa é unha postura realista, polo menos na súa acepción máis popular. Non obstante, nas páxinas ábrese paso outro realismo, o que recolle o novo realismo na filosofía contemporánea, aínda que a premisa sexa bastante vella. O mundo non está composto só por suxeitos e polas súas interpretacións. Están os paxaros, o sangue, a lama, mesmo o cilindro de Santa Clara, a uns metros daqui, no que pousa a gaivota. Porque a pedra, aínda domesticada pola arte, é libre fronte ás intencións humanas cando lla poñen funcións. Esta aceptación da autonomía do mundo é algo que une os 2 premiados, os 2 xornalistas, isto é, os 2 persoas que traballan cos ollos e coa tecla moi apegados á realidade. Ambos os 2 saben que o que existe faino independentemente de nós e que, se tivesen oportunidade de escolla, se os obxectos do mundo puidesen ter vontade e sentimentos, seguramente a súa presenza sería máis feliz sen nós. Velaí a semente do ecoloxismo, unha interpretación solidaria coa realidade natural. Recollo o poeta esta impresión evidentemente humana, e cito, admira como se esgota a paixón das árbores autóctonas. Materialismo realista, pois, xa que somos tan só unha cousa máis nunha ontoloxía plana onde prevalecen as relacións horizontais en igualdade de condicións co resto dos xetos e onde nada é infinito nin transcendente, e di Daniel Salgado, a única dignidade á vista, as das cousas que esmorecen. De aí que moitos antropónimos como Fran Ojara, Lois Pereiro ou Heráclito que odia os poetas aparezan escritos en minúscula, porque no común, tamén nos sustantivos, é onde toda materia é igual. Mais faise difícil o tránsito a este materialismo realista, o da igualdade entre os xetos, desde o materialismo histórico que busca non só describir unha realidade social que afecta fundamentalmente aos seres humanos, senón afrontar desde unha perspectiva ética a injustiza. Unha perspectiva marxista presente na traxectoria do autor, por exemplo, en libros con títulos como Os poemas de como se rompe con todo, que a altura de 2007 xa anunciaba que non podía soster, e cito, o histórico optimismo dos poetas comunistas. Hai tempo que Daniel Salgado intuía a quebra, a imposibilidade de facer moito máis que o derradeiro poema do capitalismo ser odio, como leva por título un dos poemas do libro Amentado. É así que o sistema, o capitalismo, o consumismo, a acumulación, o comercio, a guerra e a nosa condición política, conceptos moi presentes neste libro, son tamén obxectos que existen, aínda que non teñan máis importancia ontolóxica que a terra que despraza unha toupa que fura, a propia toupa, os tomates, as pegas ou as mazairas que chantan as raíces nestas páxinas. Obxectos que o son nun, cito,
tempos en socialismo nin fabricación en serie, cando xa non se sabe cantos días quedan no imperio. Esta conclusión a que se chega nos últimos poemarios, isto é, coñecer a humildade da materia, tamén da social, polo tanto da política, é asumir a modestia, a intrascendencia da subxectividade humana. E cito: non somos máis ca isto, pedra traballada en lugares inauditos, sen función concreta, un intento fanado de revertermos as leis da herdanza e a gravidade. Pero non é fácil cambiar de rumbo. O despazamento da centralidade do eu descoloca a posición do campo de senso da ética para o suxeito lírico á espera dunha reubicación que se segue a procurar, porque é difícil e innecesario renunciar a ela. Como di o autor, a guerra estala, pero o réxime e a acumulación resiste. En este movimento de confusión, no que se busca, ás veces algo a cegas, onde balizar as coordenadas, neste camiño medido só polas preguntas que se abren en cada un dos puntos kilométricos é onde pode emerxer a arte, cando menos a arte. Porén, nas páxinas do libro agroma aínda outra gralla no campo magnético do compás. O novo realismo lémbranos que toda sucesión, ou case toda, é aleatoria. A existencia materialízase na virtualidade dunha tirada de dados, nunha conxunción de acontecementos na que intervén o azar tanto ou máis que a vontade humana, o que minimiza o carácter determinante das condicións materiais e sociais, polo tanto revocables, que defendía o marxismo. Así, moitas das citas da obra, de conceptos e autorías como Ferrín, Celso Emilio Ferreiro, Pasolini, co que se abre o libro, ou Engels, co que se pecha, só poden ser pronunciados co ritmo apocalíptico do Des Capital. Porque como prever o devir cando toda incerteza? Cando a única verdade está, e cito, na indeterminación da moeda que cae no pozo. Cando se sabe que Bob Dylan xa advertiu desde a pouca distancia da fin dos tempos que de pouco vale pensalo dúas veces. O acontecemento pode ser nos intervalos entre cada formulación, no momento do pestanexo, nunha variación xenial ou errada, mas en todo caso impredicible, como unha combinación inédita das notas no piano de Cecil Taylor, que, di o poeta, sabota toda expectativa, que insinúa outras posibilidades. Porque a realidade, como toda produción, segue a progresión rítmica do jazz. Así as cousas, o poeta, como a nós, pode enfrontarse a esta única certeza, a da indeterminación, desde a vertixe do pé no abismo. Pero tamén pode afrontala como unha coincidencia afortunada, se cadra a única na que habita a liberdade, fora das planificacións máis ou menos éticas. É por iso que nesa encrucillada, como a voz lírica lle lembra Bob Dylan, xorde o singular, a propia vida e tamén a arte. E cito: velaí a concreta dimensión do estremecemento, o seu valor, abril e a súa cruz. En canto á arte, outro xeito autónomo, a súa existencia é así moito máis sólida e material que a subxectividade que a crea, un rexistro moito máis estable e independente que o suxeito que escribe, como demostra o poemario Intimidación, escrito polo colectivo poético Mayakovsky, formado por 10 autorías, entre elas a do propio Daniel Salgado. Intimida saber que a única lei válida é a da continxencia, moito máis que a non saber que autoría está detrás de cada un dos textos. Un azar, como todos, prescindible, porque o que conta é a materia gravada, o único que permanece. Intimida ata que aceptamos que, cito, non temos moitas máis certezas nin sobre a mazaira, nin sobre a sucesión dos feitos que un día denominaremos historia. A historia que tanto aparece na obra de Daniel Salgado e que só ten sentido cando se acredita no protagonismo humano. Ante tanta incerteza podemos sumirmos na inacción depresiva da consciencia dunha sorte de hipercaos, ante que só cabe o éxodo, como anuncia desde o título de outro dos poemarios, que constitúe un texto río polo que marchar cara a outro lugar, ten tanto fuxir dos tempos sombrizos, título dun libro de 2013. Mas volvamos á incerteza como opción para a liberdade, a opción pola que parece tomar partido o autor. Nesta falta de previsión, tanto no que se refire ás conviccións do suxeito lírico, mas tamén o que atinxe a moral ou falta dela de quen está ao outro lado, é onde emerxe non só a obra artística, senón tamén a vida e mesmo a historia. O verso, cito, non hai elección posível, hai sangue e lama, é dicir, hai materia que xerará outra materia nunha liaxe non prevista, sálvanos da claudicación,
e de sometemento. Convertes agora no único xerme para a esperanza, aínda que o concepto sexa aínda demasiado humano. Por iso Salgado prefiro de resistencia, como ensina de novo a maceira que se alimenta da materia descomposta. E cito: tal vez sexa posível resistirmos. Esa posibilidade de resistencia é o legado que o último poema deixa para o fillo, Celso, un outro azar, outra sucesión, a combinación materializada no medio de todas as posibilidades xenéticas e non xenéticas. Resistencia é verdade que, malia ser moito máis subxectiva que a realidade, tamén existe, como todos os obxectos sociais. Existe, como di Daniel Salgado, e cito: como existen as transicións históricas, a pel das patacas, a auga se derramar polas congostras e a pedra de cantería, as accións e os obxectos que relatan os días e os traballos de quen rexeita unha versión pactada dos feitos. E compre ser deles, Celso, de quen rexeita unha versión pactada dos feitos. E conclúo. Son estes uns poemas realistas dun poeta realista. El di que insubordinado, se é que é posible non selo. Dunha nova versión do noso realismo poético, se entendemos por iso o costume de mirar para o mundo e querer cambiálo, aínda sabendo que a indeterminación abre moi poucas fendas para facelo. Unha contradición insubordinada, pero como el di, tampouco cede a insistencia da vida. Moitas grazas. Boa tarde a todas e a todos. Vou ler un poema que se titula Dialéctica do barroco de placas. Pousa a gaivota no cilindro de Santa Clara e todo desencaixa. Non existe estrategia arquitectónica que ampare un suceso así. A gaivota a reinar terra dentro e os seus chíos como aviso e a luz filtrada que ameaza con deixar de soster o ceo, o seu espesor, a extravagancia da derrota e a nosa impericia. Aquí só saben voar os outros, e nos ríos impera a súa lei, a que prescribe nada permanece, de haber tesouros serán falsos. Ningunha lúa nos aprende como evitalo. En todo caso, ensumidos, a gaivota sobre o cilindro e nós ensumidos, as voltas contra o turbio sen apenas opción, a técnica ao servizo do asombro e dun estado de cousas que colapsan, ornamento e delito e sabotaxe, a civilización exposta ás súas contradicións e un debuxo anacarado a xeito de resumo. Non somos máis ca isto. Pedra traballada en lugares inauditos, sen función concreta. Un intento fanado de revertermos as leis da herdanza e a gravidade. Moitas gracias. Eu quería apenas argumentar de maneira un pouco tatexa, como todo que se argumenta sobre poesía, creo eu, alrededor do título do libro. Un poema é real en si mesmo, non se relaciona ca realidade, é a realidade en si mesma. Daquela, o obxectivo realista do título do libro é prácticamente unha trampa, e isto é unha confesión. O poema opera sobre a linguaxe e sobre a historia, ou o que resulta máis ou menos equivalente, sobre a praxe e sobre o tempo. Sucede exactamente nesa intersección e, na mellor das hipóteses, sabotea o tempo baleiro e homoxéneo e contraponlle outra organización da linguaxe. Pensaba en explicar que un poema é apenas unha incisión, que existe poesía prevaricadora e unha extensa gama de poemas prevaricadores e ninguén está libre de practicalos, mesmo de maneira involuntaria. Pensaba en como ás veces non somos quen de asumir a imposibilidade dunha realidade estancada. O filósofo francés de orixe rumana, Lucien Goldman, detectaba no que el denomina prácticas culturais, é dicir, un poema, por exemplo, a conciencia estable, o equilibrio afectivo dun período histórico e o latexo dun cambio, a mutación tectónica dunha época, todo ao mesmo tempo. Pensaba nas dificultades de ler e de pensar no medio de toda esta confusión estrondosa, e como a miúdo ler e pensar e xa escribir, e desde logo resistir a toda esta confusión estrondosa. Pensaba en como o poema se construe contra a ansiedade da acumulación constante,
en como irrompe no curso xeral dos acontecementos, en como intenta resistir á corrupción da linguaxe, a mans fundamentalmente do xornalismo, e non sempre o consegue. Pensaba, sobre todo, nun verso da coral Romput de Vicente Andrés Estelés, o poeta valenciano. Propúxenme non escribir nada que non sexa certo. Pero en realidade o que quero facer, antes de ler outro poema, A liberdade ao pé do piano de Cecil Taylor, antes de ler outro poema deste libro sobre pegas e árbores ornamentais, deste libro contra a tonalidade burguesa, é agradecer. Agradecer a Asociación da Crítica que reparase nos poemas realistas e o seu intento por respirar de outra maneira. A Ima Otero, a súa atentísima, profunda lectura que me gustaría ler tamén atentamente, non? máis atentamente aínda, o amigo Mario, non? Que recordaba, que confesou esa anécdota, máis que recordala, porque non sabía, non a coñecía. Agradecerlle a Manuel Rivas non só o magnífico poema, eu diría que antifascista, que é Tras do ceo, porque ademais tamén penso que todo o que escribe Rivas acaba por ser un poema antifascista, e tal é o seu exceso de significado, non? Como di Franco Bifo sobre a poesía, non? Un exceso de significado. E tamén que leve décadas acompañándome, en concreto desde que hai como 30 anos ou algo, ou 29, apenas un bacharel na cidade de Lugo, lin Que me queres amor. As miñas queridas editoras Antía Otero e Dores Tembrás, e o seu coidado e o seu entusiasmo. Coidado e entusiasmo, o oposto á ética dominante na fase actual do capitalismo, que é algo así como o cinismo individualista, non? E agradecer, sobre todo, a familia e a amigos, pois eles son, ao cabo, quen provoca e sostén a escritura. A poeta estadounidense Anne Boyer explica nun breve ensaio que se titula Cólleo e leo que se debe ler, cito, sempre neste mundo e buscando outro. E eu teño para min que así tamén se debe escribir. Para rematar vou ler un poema dedicado a Cecil Taylor, que é un pianista de jazz. El morreu non hai moitos anos, agora xa casi hai 10 anos que morreu. Ten unha obra extensísima e el facía unha música que é inconcibible, non? O seu piano sabota toda a expectativa, é así unha impugnación, o cataclismo, a revolta, lóxica como a liberdade, o que insinúa outras posibilidades e non é música. Son as inmensurables forzas desatadas cando esa idea exacta percute contra o final dun ciclo histórico, e xorden os monstros, e diante de nós xorden os monstros e é para liquidalos que Cecil Taylor escribe no piano un manifesto violento, inarmónico, de tona mecánica do tempo, recita unha xeografía bélica e a linguaxe cede a súa propia desarticulación. Cecil Taylor aprende de novo a proclamar a extinción dos bordos, o seu borrado. Ningunha fronteira pode suxeitar a espiral interna do ruído. A tonalidade burguesa por excelencia entrega as armas cando Cecil Taylor decide que abonda e que os condenados herdarán a terra. Pero esta non é unha verdade evidente. Compre identificala entre a néboa e os usos consensuais das maos, porque ao cabo somos, sobre todo, as nosas maos e os condenados herdarán a terra únicamente no caso de que as pechen e xuntas adquiran a dimensión incontornable da primavera e daquela así. Cecil Taylor será quen de emitir sinais precisos, a indicación que romperá a rutina escandalosa dos reloxos e a dominación transformada en melodía. E só daquela, enormes períodos sometidos a paxaros e silencio, cobrarán outro sentido e o piano de Cecil Taylor realizará a súa declaración fulcral, isto é, a liberdade atópase nesta beira da pel, exactamente onde se xunta ca necesidade e os seus signos, a corrupción da materia e os mapas esnaquizados. E así, a única maneira de se orientar é a reconstrucción do caos para o volver destruir. A ese obxectivo conságrase teimudo Cecil Taylor e no corazón do estrondo vive. A morte non pode nada contra o estrondo, pensa ás veces. Outras admite que nin siquiera no estrondo é posible e o seu piano cala e hai cachizos de palabras e un espello roto e a incerteza que acompaña o silencio. E quizáis o próximo que sucede sexa a fin, nin unha explosión, nin un xemido. Apenas un aviso de que as estruturas inician o seu colapso e o camiño irreversible cara a nova música e as consecuencias da revolta. Lóxica como a liberdade, emerxen, finalmente, o pé do piano de Cecil Taylor. Moitas grazas.
Ben, pois, obrigado, Daniel, por esta lectura tan o que se me ocorre é ametrallante, que creo que é unha cualidade ademais do poema, non? Ese ritmo sincopado. Ben, eu dei moitas grazas antes e esquecime dar as grazas ás persoas máis importantes, que sodes vos, o público, que estades aguantando ademais un dos días históricos de máis calor que tivemos nesta cidade. Entón, bueno, obrigado por estardes aquí, dadelle os abanicos, hidratádevos, se vos mareades avisade e forza aí, porque bueno, tocounos este día abafante. Bueno, vou dar paso entón a Olivia Rodríguez, que vais a encargar da laudatio do premiado en narrativa, Manuel Rivas, así que adiante. Pois boa tarde a todos. Reitero os agradecementos ao Ateneo de Santiago, os parabéns aos gañadores desta edición dos premios da crítica e, como non, pois a asociación a que pertenzo e a vostedes que estades aí aguantando, que quizáis o mellor se abrimos unha porta entre algo de aire, digo, non? Entón, xa se explicou, por outro lado, o funcionamento da nosa Asociación Galega da Crítica varias veces. Con respecto aos premios da crítica da Asociación Española, eu quería engadir algo máis. Quería engadir que non é, por suposto, a única tarefa colectiva que temos, pero sí unha das máis importantes pola responsabilidade que supón a presenza da persoa portavoz, neste caso que me compete, da narrativa e da poesía galegas no Comité de Dirección, cargo que neste período da presidencia de Fernando Valls recae na nosa compañeira Dolores Vilavedra. A responsabilidade é grande porque se deriva dunha herdanza da tradición que se remonta, como acaban de explicar, a 1956, para o caso da literatura en lingua castelá, e para o caso da crítica de libros galegos, cataláns e néuscaro a 1976. Daquela, os nosos conspicuos representantes eran Carlos Casares e Basilio Losada, cos que aprendemos oficio de críticos, lectores e lectoras. A decisión, pois, de propoñer 2 títulos para os galardóns é tomada desde o ano 2007 de forma colectiva pola Asociación Galega da Crítica, a que acceden libremente as persoas que se dedican a esta tarefa. E na Asamblea da Asociación Española da Crítica Literaria, oficialmente é Asociación Española de Críticos Literarios. Eu pertenzo a ela na directiva e estamos intentando que cambien a denominación. Entón, as siglas valen para todo. É aí, nesa Asamblea Xeral, onde se falla o premio tras defender os portavoces as propostas e facer valorar os libros levados. Os premios que hoxe celebramos son outorgados ao mellor libro de narrativa e ao mellor libro de poesía galegas editados en 2024. Non hai normas que o impidan, pero sí é certo que no ánimo das persoas que compoñen o xurado final para as 4 linguas do Estado está latente o desexo de upar nomes novos, así como de non reiterar nomes premiados en anteriores edicións. Pero, ás veces, imponse a forzada realidade e non hai máis que falar. Así foi nesta ocasión en que o galardón pola indiscutible calidade da súa novela foi para Manuel Rivas, premiado ata 4 veces entre 1989 e 2015 por este premio da crítica, que, como se dixo tamén, non ten valor económico, pero sí valor de prestixio canónico. Tras do ceo, a novela narra o que acontece durante unha xornada de caza, máis un engadido luminoso tras aparéntese que emudece o remate final para que os lectores o creen no seu maxín. Moitas resonancias trae o relato dunha historia sempre repetida
de depredación e violencia contra a natureza, que ven sendo como contra o mundo todo, pois nada ni ninguén escapa a ela. Cualificada como novela negra non só polo marketing editorial, senón porque o conflito ben orixinado pola complicidade de criminais e policía, o autor acorda coa definición de Paco Taibo II, Paco Taibo II, citada como pórtico e segundo a cal unha boa novela negra convértese na novela social do noso tempo. A máis diso, o que nos ofrece Rivas é ao cabo unha ficción de fonda raigame filosófica e lúcida mensaxe para quen estamos abrallados polo grao de violencia e destrucción que o xénero humano acada no presente. En pouco máis de 200 páxinas e ao longo de 24 capítulos, Manuel Rivas narra unha historia trepidante co estilo de concentración e síntese narrativa a que nos ten habituados. Deste xeito, inscríbese na mellor tradición galega, pois enlaza coa narrativa de Castelao, ténecos de Félix Muriel, Rafael Dieste e claves de Álvaro Cunqueiro. A narración, nun curto plano temporal, unha xornada de caza, como dixen, ármase arredor de 3 núcleos de composición. A reunión de cazadores no refuxio para matar o animal imbatible, o receso xunto coas mulleres que estiveron a piques de caer polo caborco, anécdota potente para desviar a atención do lector, e o rastrexo e intento de caza humana desaforada por un frustrado capitán Ahab, o que acaban de arrebatar a presa que consideraba súa. Esta estrutura interna revela a complexidade técnica do relato desa xornada de caza con continuos saltos retrospectivos que configuran a historia dun lugar e dunha estirpe, a de Chorima, a casa e a granxa non lonxe da aldea na que os habitantes, fuxindo da lava da miseria, emigraron todos de vez como no cine de ciencia ficción, pero onde a vida segue se sostendo grazas ás andoriñas e outros seres detrás do ceo. As analepses de curto alcance narran a rápida destrucción desa granxa de Chorima que se prolonga en Maisterra, territorio apresado por unha nova invasión colonial que se ve que sobe nela nichos de mercado. Coa narración do pasado e a memoria dos feitos máis recentes, vaise contextualizando daquela o que sucede ese día de xuntanza de cazadores cun final que diríamos é de xustiza poética. A intensidade dramática só se suaviza co humor que encerra vaguas e que abrolla na linguaxe, así como nos contos que distraen. Estes contos volven a ancorar a prosa de Rivas na narrativa oral, con anécdotas reais, como a do bebé que sabe agarrarse á mamila da nai como unha persoa maior, ou como se pode ver no capítulo dedicado ás recreacións das batallas dunha asociación coruñesa onde adultos medrados xogan a guerra, seica clamando pola guerra real como señores, non como soldados. A narrativa de Manuel Rivas ten unha orixinalidade indiscutible. Por iso é doado captar as influencias noutros autores e autoras. E esta, en gran parte, reside no tratamento da linguaxe. Que é a novela, senón a creación, a través das palabras, de mundos e personaxes que os habitan? Como se sabe, a lingua narrativa de Rivas é extremadamente figurativa. Refírome á figuración propia da literatura e especialmente presente na poesía, sobre todo lírica. Crea Rivas con enxeño e intención estética metáforas, metonimias e símiles que se converten en leitmotivs a través de toda a súa produción, como o son tamén certos personaxes, neste caso as mulleres da familia de Chorima, certos temas, cito un só, o marcharse da vida por decisión consciente, e certas técnicas descritivas
debedoras, por exemplo, cito unha, como as debedoras da fotografía. Como erguendo as pezas dun castelo narrativo, a medida que avanzan as páxinas, construíse no escenario montañés detrás do ceo o relato protagonizado por unha manda de depredadores detrás da obsesión de solitario, un xabarín albino, novo Moby Dick, o que axiña dan morte por vinganza finxida, pois é puro enmascaramento de testosterona mal dixerida. A partir de aí, suceden unha morea de atrocidades, con múltiples fíos referenciais cara á historia universal da infamia. Desde a escravitude negra, a novela denuncia que non se necesita viaxarmos ao pasado nin ao espazo exótico da illa Goreilla, pois segue a existir hoxe nos clubs de escravas da prostitución, ata as 1000 formas de explotación do ser humano polo ser humano, reavivadas polo ultracapitalismo ou a violencia misóxina. Don Bodán, ese personaxe constante na narrativa de Rivas que chama a atención desde o principio da súa traxectoria, é, en Tras do ceo, o narrador testemunha e tamén implicado na trama. A súa capacidade de observación e recepción sensorial fora do común pertence ao mundo dos seres humanos excepcionais, capaces de fundirse coa esencia de outros seres animados ou non da natureza. Dombo entende a linguaxe dos paxaros, sobre todo dos corvos, e outros animais. Detecta o que o resto dos personaxes non sabe captar e sente o mesmo que sente o monte e a terra toda detrás do ceo, en perigo. Eis a importancia da xeografía detallada da comarca, da que expertos cazadores foráneos queren apropiarse. Porque o animal humano que caza sen necesidade é só un asasino. Así, a Don Bodán convérteno pola súa vulnerabilidade en can sentinela e rastrexador, sen chegar ao humillante papel do personaxe de Miguel Delibes en Os Santos Inocentes, porque está dotado dunha intelixencia distinta que os imbéciles que lle chaman imbécil a él non recoñecen. Na súa utilidade como ser autóctono ou como manipulador de máquinas, sobre todo fretando no ídolo tecnolóxico da civilización máis actual, o chisme, cito fretando o chisme da novela, ten aí por esa capacidade o seu escudo protector, e el é consciente diso. Este narrador, un dos grandes acertos da novela, cito, sabe o que os demais non saben. Escoita e observa desde múltiples puntos de vista, é sensible aos tons e cambios no ambiente, e nos diálogos sabe usar os contos como xerezade para que non o escachen. Mesmo recoñece que o medo ou o maltrato o empurra a facer o que no fondo non quere. Fillo de servo, aprendeu do pai a ser medranas e obediente, a sufrir ata fartar. Pero non é estúpido. Dombo pertence á estirpe dos meigos, como discípulo e sucesor de outro, alcume do seu padrino, o personaxe que máis contribúe a dotar a historia de contido máxico. Finalmente, o atractivo personaxe de Don Bodán salva as situacións como pode e colabora con ese final de novela aberto e con doses de optimismo procedentes da muller policía, especializada en crimes contra as mulleres, e da nena Abril, que anuncia un renacer ao xeito primaveral da natureza toda en Tras do ceo. Seica máis un desexo ca unha realidade, aínda que xa se sabe que o pesimismo nunca foi revolucionario. Esta maneira de novelar amosa os sorprendentes novos vieiros dentro da traxectoria ben consolidada do noso escritor Manuel Rivas. Ten moi merecido este galardón por un libro, como vimos, capaz de transmitir a fusión osmótica entre realidade e desexo mediante unha ficción potente que nos mantén alertas coa distancia racional brechtiana perante o mundo. E antes de calar, vou
citar vou facer unha cita, porque senón queda desproporcionado. Historia, o capítulo titúlase Historia dunha granxa. A idea da nova granxa fora de Stannis. O noso oficial maior fíxonos ver que éramos pobres. Eu nunca tal pensara. Tiñamos gando, leiras de labranza, horta con froita, berzas e legumes. Tiñamos mel, tiñamos mazás 3 en rama, coa recendo detrás do ceo. Mesmo o padriño Antón facía un viño que el chamaba bíblico, en homenaxe ao primeiro milagre de Xesús Cristo. Como das bodas de Caná, o viño de Chorima ten un grao menos ca auga. A nosa era unha casa labrega, a casa grande do outeiro de Chorima. Mamai dicía, unha cousa é ser pobres e outra pobriños. Gracias. Moitísimas grazas. Pois entrame ganas de ler o libro outra vez. Moitas grazas, Olivia Rodríguez. Moitísimas grazas a todas vós. Estamos no refuxio climático. Eu estou con chaqueta e todo. Seguindo o consello dun dos avós que dicía no tempo de verán é cando hai que poner a chaqueta. Agradezo moitísimo esta salvase compaña, non? Esta salvase compaña que ademais vai tras do ceo co libro de poemas realistas de Daniel Salgado, non? Penso que partillamos, bueno, isto é un acto para compartir, non? Entón, a min, independentemente digamos, de que o premio de como estea dotado ou non, para min está dotadísimo, non? E o libro está contentísimo, que é o maior premio. Penso que darlle unha segunda vida, unha resistencia a unha obra, e ademais vindo de xente que libremente pousa a ollada, non dedica tempo e faino con moita liberdade e creatividade, pois que máis imos pedir, non? Os dous libros comentaba que para min partillan unha pulsión poética, non? Por lo menos a min cando surda a cuestión de que si poeta, que si narrativa, que si ensaísta, eu entendo que a literatura ou é poética ou non o é, non? Esa pulsión poética, sin esa pulsión poética non existe o principio da aventura, que é tamén a literatura, non? Ben, vivimos unha época, tamén niso hai unha coincidencia, algo que partillamos, que vivimos unha época que podemos definir de Mayday. A min gustame esa expresión en literatura, Mayday, non? Unha época de chamada, de alerta. A literatura sempre responde, non? Todos os períodos ao longo da historia de Mayday, o que pasa que extremadamente, sabemos, grave, non? Sitúa o planeta nunha línea de risco, pero sempre a literatura respondeu, a boca da literatura sempre respondeu a un Mayday. Eu penso que é moi interesante, non? Cando ás veces se comenta que se a literatura debe ser comprometida ou non, se é comprometida, semella que é como un pasado, non, de entreguerras ou do outro tempo, das vanguardas. Eu realmente cuestiono, non, esa visión, porque realmente hai unha vanguarda incesante que está en continuo movimento, non? Que si realmente reparamos nesas obras que chamamos clásicas ou as obras que seguen a
banearnos, non? E a mordernos, e a sacudirnos, a perturbarnos, sempre son respostas, non? A gran literatura, ou a boca da literatura, é unha resposta a un Mayday, non? É un traballo tamén de, hoxe en día, especialmente un traballo de extinción. Daniel Salgado fai referencia a ese traballo, digamos, de recuperar as palabras, de sacar palabras do que chama unha fosa común, non? Eu penso que podemos utilizar fronte a ese proceso de extinción que atinxe as palabras, ver a creación literaria, a necesidade cada vez máis urxente da literatura como un traballo tamén de extinción, non? E de ver o que nos está sendo subtraído, que é aquilo que, como decía John Berger, máis caracteriza un inferno. Tenen en común mesmo as representacións que hai ao longo da historia iconográficas do inferno, tenen en común que desaparece o horizonte, non? E hoxe en día temos, eu penso que podemos perceber esa sensación, non? De que nos está sendo sustraído, nos está sendo roubado o horizonte. E o que domina na atmosfera, o que domina neste período, o que domina neste tempo, camuflado mesmo dunha forma esperpéntica por palabras sagradas como liberdade, non? Pois o que domina é esa suma de despotismo, de depredación. Estou a falar da novela, non? Estou falando ao meu xeito. Evidentemente non é resultado dunha elaboración filosófica ou discursiva, senón que é o andar da literatura o que me vai levando, non? Ese mergullarse no tempo, nese tempo que vivimos, neste presente recordado, nesta xornada de caza que está a pasar, agora mesmo pode estar a pasar, non? E entón, esa atmosfera está dominada polo que podemos chamar metafóricamente tamén DDT, non? Un DDT deste tempo, que é a suma de despotismo, depredación e terror ou temor semántico, que é aquel que se apropia das palabras, como ocorre significativamente coa palabra liberdade, non? Aquilo que dicía Orwell, o novo fascismo vai vir coa bandeira da liberdade, non? Estámoslo vendo, non? Hai dúas anotacións en Tras do Ceo, dúas citas, dúas acotacións, pero eu se pensaba, porque decía, que vou decir, non? Porque a mí o que me gustaría ler algún capítulo, algún poema como Daniel, pero bueno, entón dicen, bueno, hai dúas citas, dunha delas xa Olivia fixo referencia, a de Paco Ignacio Taibo, non? Na que define a novela negra tal como penso que nos interesa, non? Que ten verdadeiro interés, non? Como ese proceso que ao contar un crime está contando tamén como son as coordenadas da sociedade na que ocorre, non? Pero máis tamén no libro, na edición aparece outra referencia que fala da literatura, do que podíamos chamar literatura animal, non? Que outro xeito de nomear esa literatura Mayday, non? Que responde á situación límite. É dun autor irlandés, Paul Muldoon, fala dun ourizo. Nós preguntámonos que é o que o ourizo ten que esconder. Por que desconfía así? Esquecemos o Deus baixo a coroa de espiñas. Esquecemos que xa nunca máis un Deus confiará no mundo. E eu hoxe, supoño que algo ten que ver, pero paseando por aí por Banaval, veu má cabeza dicir, vou facer outra cita en relación con esta suma de despotismo, depredación que pairan sobre o mundo, non? E tamén sobre as palabras, sobre a linguaxe. Veu-me a cabeza George Bernanos, non? Estes paradoxos así que se producen como estrelampos.
é o seu libro dos grandes cemiterios baixo a lúa, onde aí el repite como un leitmotiv, como un retrouso, vai repetindo nese libro, está recente, non? Vai repetindo, a ira dos imbéciles enche o mundo. Georges Bernanos era moi conservador, fondamente conservador, un francés a quen sorprende a guerra, o alzamento fascista en Mallorca, nas Baleares. El era tan conservador que era mesmo monárquico, moi católico, e quen describir, e aí a condición perigosa da literatura, non? Esa condición que ten de valentía, de corase para limpar o medo, cando realmente non responde ao que comentaba tamén Daniel, dunha idea prevaricadora, non? Realmente o andar verdadeiro da literatura, cando se abre verdadeiramente a literatura, ten esta condición de limpar o medo e ver aquilo que non se pode ver, aquilo que non se pode oír, aquilo que non se pode oír, non? A ira dos imbéciles enche o mundo. E el vai contar o horror máis alá do horror, que foi o fascismo, dun xeito que desestabilizou, desequilibrou, perturbou moito, non, a maquinaria propagandística, porque viña dun dos seus, non? Entón, pois, por algunha razón apareceu Bernanos aquí, non? Eu quero agradecer moitísimo que pousara, non, a Asociación Galega da Crítica, a xente que a compón, que pousara a súa ollada fértil nesta obra, neste libro, que está contentísimo por iso, de que pousaran aí, non? Penso que a crítica son para ir rematando, non? Así estas reflexións tamén tatesantes, non? A crítica, dende logo, ten unha condición de compás, ou de Rosa dos Ventos, ou de Carreiro de Vagalumes, mas eu penso que tamén ten algo fundamental para un ecosistema literario e cultural, non? Para a propia sociedade, e é a súa condición de pole, de excitación creativa que supón esa ollada crítica. Semella para mí moito, encontrolle unhas semellanzas a que estamos a falar tamén da ecoloxía das palabras fronte a este DDT, non? Unha semellanza ca dendroloxía, que a ciencia que estuda as árbores, a morfoloxía das follas e das flores, mas tamén, sobre todo, o seu interior, o interior das árbores, non? Eses anéis que nos están contando a súa vida, a vida da árbore, mas tamén a vida da sociedade. Eu penso que algo, moito ten que ver a crítica con este traballo, non? O ver esas interrelacións, esas capas, como a literatura é tamén materia de luz para a propia literatura. Ademais, detectar, eu penso que esa vanguarda incesante, non? Que, como podemos ver, a nosa historia con tantas adversidades, pero a historia da literatura galega é extraordinaria, como sempre, fronte a esas treboadas, fronte a eses danos, non? Esas persecucións, como se consigue moverse ao mesmo tempo como resistencia e como vanguarda incesante, sempre na fura de diante. Comentáronse xa algúns autores, e falaría tamén de Blanco Amor, non? Libros como Os Biosbardos ou como Asmorga, e moitísimas máis obras, non? O Camiño de Abaixo de Xoán Casal, non? Ese noso Kafka dos anos 50. En fin, podemos ir facendo ese percorrido, é asombroso, dende que
mesmo irnos no mundo da lenda e da realidade, ao poema, ao manifesto de Amergin, que están a reivindicar agora os irlandeses como poema fundacional, non, da súa literatura, e que ten as súas orixes, as súas raíces nun bardo galego, non, Amergin, que foi na expedición dos Milesios. É un texto que podemos ler agora dunha forma absolutamente actual, porque quen fala é a propia natureza, non? Ben, as árbores teñen raíces, nós tamén, grazas por mor da literatura, temos raíces, e temos tamén as, e temos tamén pernas, son unhas pernas maravillosas as linguas, son as que nos permiten percorrer o mundo, temos unha lingua con as pernas maravillosas, non? E tamén sabemos que está nunha situación de emerxencia e de mayday. Por iso é hora de prender continuamente as luces de emerxencia e activar sen medo a vanguarda incesante. Ben, voulle pedir aos autores que ensinen o pratiño que lles agasallamos cando teñan posibilidades, porque, bueno, está o noso secretario Jorge Rodríguez Durán, que é un dos imprescindibles da asociación, que quere sacar unha foto, son os pratos feitos por artista Cabaliño do Demo, creo que o nome é Paula Pereira, pode ser? Sí. E teñen ese cáncaro, esa prímula, esa flor que nos recorda que a primavera é incesante, e creo que isto está moi ben tamén, encaixa moi ben coas palabras finais de Rivas. Nada, bueno, un ano máis, Premios da Crítica, e creo que agora cedo a palabra ao presidente do Ateneo, secretario do Ateneo, bueno, veña, graciñas. Bueno, pois moitas grazas por asistir. Só me queda darvos as gracias e recoñecer de novo o valor dun acto literario como este, con tanta altura, non? Propiciado polos premiados, por Rivas e por Salgado, pero tamén polas críticas Olivia Rodríguez e Inma Otero, que realizaron as laudatios. A ver, eu creo que neste tempo de tanto caos e de tanta confusión e de tanto horror, poder seguir crendo na literatura é un verdadeiro luxo, non? Contar con persoas como Daniel e como Manuel, que siguen escribindo e ademais escribindo dende a realidade para poder transformala, e facendo de forma realista, aínda que non o pareza, non? Estamos na realidade, non estamos fora da realidade. Pois a mí pareceme que é un luxo absoluto, porque eles mostran ese compromiso co país, coa humanidade enteira e co planeta, non? Eu sempre lembro algún verso de Manuel Rivas que falaba de pisar suavemente sobre a terra, non? Leva décadas pedíndonos que pisemos suavemente sobre a terra, que non a maltratemos, que non fagamos justamente o que estamos facendo. E recordo tamén de Daniel uns 3 versos maravillosos que para min foron a definición do momento mellor, non? No medio da marea negra, en Sar, el dixo aquelo de Galicia caníbal, comemos porco, botamos fraga. Pois ben, Daniel aí sigue escribindo de outra maneira, pero sigue co mesmo compromiso de sempre, e é maravilloso poder contar con eles. Así que nada máis, eu espero que nos próximos anos continuemos atopándonos aquí e que a calidade sexa así de boa. Moitísimas gracias á Asociación Galega da Crítica e a todos vós.